O próximo nicho será o voso. Non anda con parvadas. E de onde carallo sacou do nicho? Dixeron non a algún lado? Eu busquei en internet e iso non viña en ningún xornal. Entón? Só sabía a policía. Debe ser Poli. Merda, non, Silvia. Non, iso non pode ser. Ten que ser Poli seguro, iso explicaría moitas cousas. Tes que localizalo. Só o coñeces ti. E que fago? Méteme na comisaría? Sí, inventas calquera excusa. O se quedei con Teresa, creo que sospeita de mí. Por qué? En canto nos vimos, puxo unha excusa e marchou para casa. E xusto despois fui á comisaría. Seguíchela. Creo que me recoñeceu a noite que estive na prisión de Paulo. Pero non dixeras que non te chegara a ver. Que sei, Silvia, pero seguro que foi a comisaría para falar de min, joder! Vale, está ben. Se Teresa te recoñeceu, pode que te estean vixiando. Pero non creo que teñan nada en contra de ti. Só temos que ter ollo, vale? Sí. A ver, que pasou, miña rula? Era polo que falamos o outro día, sobre a moza de meu irmán, lembras? Logo non tes ningún problema co piso? Non te chamaba por iso. É que, como non me quixeches dicir nada por teléfono, pensei que sería algo moi caro, que ia ter que cambiarche a lavadora ou algo así. Non. Ai, que alivio, filla. É que teño unhas raparigas en Príncipe. Faleche delas, verdade? Sí. Pois xa van pola terceira lavadora. Eu non sei o que fan con elas. Que esta xente nova estragao todo. Non coidan nada as cousas. Perdoe. Perdoa a ti, muller, que se me vai a cabeza. A ver, dime, que querías? Eu quería que me confirmases algo. A moza coa que viches a Paulo era esta. Sí, a mesma. É moi feitiña, verdade? A ver, que Paulo tamén era moi guapo, Parécelle que Teresa ten razón. Sería Leo, o que entrou no piso. Ten sentido. Pensa que eran socios. Dende logo o rapaz encaixa no perfil. Traballaban xuntos, eran vos amigos. Se cadra entrou no piso para coller as armas que agardaba Paulo. Vamos citalo para tomarlle declaración. Que veña mañá. Non debíamos de telo. De momento non hai probas. Só temos a declaración de Teresa. O das botas non é suficiente. Estás seguro? Pero deberíamos vixialo. Que seguimento quere que fagamos? Como está o equipo? Un pouco xusto, xa sabe. Os roubos en Teis, o do Porriño... Lois segue co tiroteo? Sí. Puñémolle unha baliza ao coche e controlamos os seus movimentos, vale? Vale. Boas. Moi ben, Fran. Todo o mundo fala maravillas da tua presentación. Pois teredes que fiarvos do que din, non? Xa cho dixemos. Xurdiu unha pequena crise na empresa. Sabes que sinto moito non ter estado, Fran. O importante é que a maquinaria da auga seca vai sair para África como estaba previsto. Home, mira quen se digna a agasallarnos coa súa presenza. Que fas por aquí, Silvia? Onte perdín o meu fular e vim buscalo. Onte o que perdiches foi a cabeza.
Veña, podedes comezar co sermón, así rematamos canto antes. Non vai haber sermón. Ah, non? Non o necesita. Ela sabe de sobra que fixo o ridículo diante de moita xente. E eu sei de sobra que lle importa demasiado o que a xente pense dela como para repetilo. Vai en serio? Perdoa, tes algo que dicir? Non, mellor non. Non. É que pensaba que se non me botaban unha boa rifa, ti non te sentías tan perfecto. Teu irmán non necesita nada diso. Marcha, teño unha reunión. Baliza activada. Podemos falar un momento. Que pasa, Madalena? Algún problema? Aparte do obvio. Todo vai sair ben. Que avisa a Pilar e que poña en marcha todo de novo. Pero como imos facer? Se a policía está investigando no porto. Non te preocupes. Saúl xa se encarga diso. E Irene? Que pasa con Irene? Está todo ben. Noto especialmente tensa con esta operación. Está preocupada, iso é todo. Non lle gusta que metamos a Fran niso. E non hai nada máis. Non estará pensando en deixalo. Da miña muller ocupo meu, Madalena. E eu dos números da empresa. E o Grupo Galdón creceu demasiado nos últimos anos como para facer fronte a ese nivel de gasto sen un extra. Todo vai seguir igual. Saúl xa falou con Lázaro para reactivar o cargamento. E Irene terá que aprender a vivir con iso. Non pretendía molestar a Mauro. Veña, Alex, que nos coñecemos. Iso xusto que pretendías. Saime sin querer. Por que non lle contaches nada da oferta que che fixen? Pois porque é decisión miña. Certo. E como vai esa decisión? Aínda non teño nada claro. Non pasa nada. Seguro que escolles a mellor opción. Apetéceme moito traballar contigo e que pasemos máis tempo xuntos. Por iso me lexiches, para ir nas listas, non? Por iso é porque creo que vales para a política. Non me gusta que me utilicen, Alex. Se te utilizo é só para gañar as eleccións. Ofrecinche ese posto porque penso que é a mellor. Valeche. Aínda non che podo dar unha resposta. E cando crees que poderías? Non sei. Pero se queredes contar comigo, teredes que esperar. Viñas, ten por aí a listaxe das armas incautadas no nicho. Que pasa? Comprobe vostede mesmo. A ver. Hai menos no catálogo. Sí. E as que faltan son as que incautamos. Deron as de baixa. Pero aínda quedan algunhas na páxina. Chamáronse a Leo para que veña a declarar? Aínda non. Estaban agarrando pola súa confirmación. Pois que o chamen xa, temos que intentar sacarlle información a ese tipo. Dime, Saraiva. Estivemos comprobando o que falamos o outro día. As armas non chegaron a ser destruídas. Desapareceron. Creo que eu sei onde poden estar. Como dis? Atopamos máis armas, unhas 40 pistolas agochadas nun cemiterio. Hostia. Todas canibalizadas. Ainda están revisando o número de serie, pero estou convencido que todas veñen da mesma partida. É o máis probable. Vouche pasar os datos de un rapaz, vale? Un posible sospeitoso. Quen é? Abel Furtado, 31 anos. Ingresou no exército cando rematou os estudos, pero non durou moito tempo ali. Ten antecedentes de todo tipo. Tráfico de armas, drogas... Leva varios anos limpo, pero unha das nosas fontes di que sigue vinculado ao tráfico de armas. É fiable esa fonte? Pensamos que pode ser el quen está detrás de todo isto. Muitos parabéns, está aqui um ótimo trabalho.
A matéria-prima era boa. Está aqui uma relíquia. Eu acho que vou ficar com isto para a minha coleção privada. Os galegos parece que perceberam a mensagem. O Saúl ligou a dizer que eles estão a fazer tudo para cumprir com os prazos. Sim, mas vai apertando com eles. Liga de vez em quando. Eu quero isto daqui para fora o mais depressa possível. Sabe? Ei, Boas. que tal estás hoxe? Mellor? Si, moito mellor. Só precisaba descansar un pouco. Metime na cama e quedei como unha pedra. Xa. Perdón, non quería deixarte tirar. Nada, nada. Quedamos outro día, se queres. Sí? Estive falando con Beto, o tipo que pillamos no Deep Drop. Metinlle presión para que nos dixera o seu alias e os contrasinais da Deep Web. Metinlle presión significa que o ameazaches co cárcel. Algo así. Vas aprendendo. Agora só é cuestión de facerlles unha compra das armas que quedan para tentalos. A ver se así caen na trampa. Viñas, Teresa Duarte quere falar con vos. Dille que pase. Adiante. Grazas. Ainda non detiveron a Leo, Tampouco dixemos que foramos facelo. pero forzou a porta da miña casa. El nega ou non hai probas suficientes. Están de broma. É ese o tipo de colaboración que podo agardar de vostedes? Veña cá un momento, faga un favor. Escóiteme ben. Teño a sensación de que ten vostede confundido os termos da nosa relación dende o principio. Non somos compañeiros. Vostede non é policía. Nós investigamos e vostede deixa que investiguemos. Entendido? Estupendo. Igual poden investigar algo de aquí. É da moza de meu irmán. Pero seguro que vostedes xa sabían da súa existencia. A quen se refire? Silvia Galdón. No interrogatorio dixo que apenas coñecía a Paula. Ninguén o sabía. Levábano en segredo, pero a caseira contoume que os viu xuntos. Pero a mostra non se obtivo de forma legal. E o máis probable é que xa estea contaminada. Temos que ir falar con esa rapaza. Mañá imos facerlle unha visita. Grazas pola chega, Teresa. E non se preocupe por Leo, témolo controlado. Confía en nos. Saberá como moito mellor. Sí? Sí, son eu. Para qué? Vale. Vale, ata logo. Que pasa? Chamo a policía. Que? Que queren falar comigo? Dixéronche por qué? Non, por isto xa é demasiada coincidencia. Seguro que é polo de Teresa. Tranquilo, Leo, se aínda non te detiveron é que non teñen nada. Estou fodido, Silvia. Estou fodido. Temos que guardar a calma. Teresa non lles puido contar nada, non teñen probas. Pero, por que carallo me chaman entón? Queren que te poñas nervioso. E que lles digo? Nada, tes que estar tranquilo e non dicir nada. E de paso que vas á comisaría bota unha ollada. Temos que atopar ese cabrón. Gostas? Gosto muito. Como é que se chama? Bomba. Bomba. Gosto de ti. Gosto. Posso ajudar-vos? É o dono dos cavalos? O que é que pretendem? Eu e o meu namorado estamos a pensar comprar um cavalo. Não me apresentei, Verónica. Abel. Ruben, prazer. Prazer. Vamos dar um cavalo de prenda de casamento, um ao outro. Boa, boa. Nós neste momento não temos nenhum para venda. O que eu posso fazer é recomendar-vos o nome de outro criador. Não me faça isso.
É que aqui a Verónica apaixonou-se por este puro sangue. E eu por mim, olha. É, o bomba apaixona qualquer um. Não há mesmo uma hipótese de negociarmos isto? Bom, eu posso ir ver o que posso fazer. Sim? Caetano, preparas aqui o cavalo para a senhora experimentar? Sim? Então vá, até já. Obrigada. Até já. Até já, obrigado. Até já. Leo Martín. Son a inspectora Ferreiro. Sígame. Pase. Sente aí. Grazas por vir tan pronto, Leo. Claro que como tampouco me dixeron para que querían verme. Non ten nada de que preocuparse. Ou sí? Que eu saiba non. Pois xa está. Só lle queríamos facer algunhas preguntas en relación á morte de Paulo Duarte. Pero diso xa falamos, non? Cando viñeron interrogarnos ao porto. Temos un par de preguntas máis. Vostede era moi amigo de Paulo, verdade? Sí, últimamente non tanto, pero sí. Éramos amigos. Xa me lo dixen outro día. Xa, era por facer un pouco de memoria. E acostumaba vostede a ir polo seu piso, supoño? Un par de veces, creo. Tiña chaves do seu apartamento? Como ia ter as chaves? Tampouco éramos mozos. Por iso entrou pola forza un par de noites despois da súa morte. Como? É unha pregunta. Responda sí ou non. Non. E que estivo a facer entón esa noite? Que noite dixeron? O mesmo día que o interrogamos no porto. Dormindo, na miña casa. E onte? Que fixo pola noite? Deixe que adiviñe. Tamén estaba dormindo, que rapaz tan formal. Onte quedei? Hai que sacarlle as palabras unha a unha. Quedou con quen? Cunha amiga. O nome, por favor. Teresa. Teresa. De que me soa a min ese nome? Non se chamaba así a irmá de Paulo? Levábase vostede coa irmá do seu amigo? Coñecina hai pouco e agora traballamos xuntos. E non sei, caeme ben. Só quedamos un par de veces. Falaremos entón con ela, para confirmar que todo isto é certo. A menos que queira contarnos algo máis. Devolvocho despois. Entón, ao final, manteñes as datas? Mantéñense. Daquela, teño que cambiar quendas para ir relevando os que veñen para a nave. Ti fai o que fa sempre, pero co triplo de cuidado. Que fago con ela? Teresa. Mauro, que tal? Grazas polo de onte, xa me dixo Fran que te ocupaches de Silvia. Ah, non foi nada. Xa está mellor? Sí, todo ben. Penso que non está a pasar polo seu mellor momento. Se precisas calquera cousa, avisa. Todo ben por aquí? Sí, están a facer todo moi fácil. Descubriches algo sobre aquilo de que había alguén que axudaba a teu irmán? Sospeitas de alguén? Non. Non. A verdade é que non. Nada novo. Xa sabes, o que precises. Grazas.
Alá, Fran. Ías a ir agora para comer. Queres que comamos xuntos? Agora? Se xa tes outros plans, non pasa nada. Sei que te aviso tarde. Non, está ben. Podo quedar. Genial. Vémonos no náutico. Vale, vémonos agora. Hola, Raquel. Que tal? Que tal o día? Sí, escoita, chamábate por iso. Complicouse o día. Non, é mellor que comas en min. Estou a tope de choio no laboratorio. Que va, imposible. Vémonos a noite, sí? Veña, perdoa. Vale, quédate. Onde fica a casa de banho? É lá dentro. Não queres montar o cavalo? Olha que ele está muito bem treinado. Pois não vim preparado para isso. Procura de alguma coisa? Estava à procura da casa de banho. Keita não lhe disse que é lá dentro. Eu é que devo ter percebido mal, desculpe. Vamos. Se quiser, eu posso mostrar-lhe o resto das instalações. Eu não quero tomar-lhe mais tempo, deve estar cheio de coisas para fazer. Obrigada. Não se preocupe, sério, não custa nada. Bora. Claro. Uma pena não terem vindo mais cedo. Nós costumamos ter mais cavalos, só que estão fora numa prova. Aliás, temos cavalos a competir nas mais diversas modalidades. A nossa cavalariça é conhecida por ter dos melhores cavalos cá de Portugal. O caso é que levamos tanto tempo xuntos que ás veces teño a sensación de que funcionamos máis por inercia. Perdón, estou sendo un pouco pesado. No. É que teño algo na cabeza. Que foi? E sabías que Paulo e tu irmã estaban eneados? Silvia e Paulo? Sí. Non creo. Non me pegan nada. Estaban xuntos. Primeira noticia. Ningún dos dous me dixo nada. Pero xa sabes que Silvia e eu levámonos regular. Levaban en segredo? Iso parece. Pero por qué? Os dous eran ben maiorciños, non? Se cadra ten que ver coas leas nas que andaba metido o meu irmán. O que me contaches no tanatorio. Sí. Tranquila, non tens que contarme se non queres. Paulo tiña armas na casa. Atopounos a policía e despois atopamos máis no cemiterio. Que? Sí. Sí. A policía pensa que traficaba con elas. Crees que Silvia o sabía? Non o sei. Se cadra por iso non quere dicir que estaban xuntos. Pero... Podo falar con ela se queres, pero non creo que teña moita sorte. Por probar. Vale. De todas formas, ten moito cuidado. Non te vais meter nalgúnha historia rara sen darte conta, vale? Non te preocupes. A policía está ao tanto de todo. Seguro que estás ben? Sí. Más o menos. Grazas, Fran. De verdade. Grazas por escoitarme. Ahora mesmo és a única persoa co que podo falar. Xa me preocupo por ti. Estamos igual que antes.
O rapaz non é parvo. Pois se non é parvo parece. Vaya coartada, dormindo. Xa, pero tampouco temos forma de comprobar o contrario. Púxose nervioso en canto comezamos a preguntarlle por Teresa. Pensa que sospeita que falou con nós. Eu que sei. Leo segue aquí. Non, xa rematamos con ele hai tempo. Pois, segundo isto, o seu coche segue aparcado aí fora. Botelle unha ollada, anda. Non disimules, si a escoller chocolate. Estiven a punto, pero nese momento recordei que pouco fun ao gimnasio onde que cheguei a Vigo. O gimnasio non se vai mover de sitio. As chocolatinas acábanse. Odiote. Toma, anda. Non, grazas. Merqueino para ti, dalle. Acabaste xa a quenda. Eu ainda teño un bo anaco. Pois que che sea leve. O chocolate axuda. Ois, ainda che debo un café fora da comisaría, non? Ou dous, polo chocolate. Trato feito. Chao. Presento, cabrón. Então, tive uma brigada inteira à espera da vossa indicação para avançarmos. Não tivemos sorte. A fonte era de confiança. Pois, mas às vezes inventam. Fingem que estão mais informados do que realmente estão. A verdade é que ali não havia nada de ilegal. Não faz sentido. Não faz sentido que um gajo como o Abel trabalhe numa codelaria. Também não consigo perceber. E pela forma como falou comigo, não sei. Acho que estivemos no lugar certo, mas na hora errada. Achas que levaram o material para o outro lado? Foi estranho o comportamento dele. Fez questão de mostrar os armazéns, as boxes, tudo. Saberão que andamos atrás deles? Desconfio que sim. Bom, se só mudar o material de sítio, tem que estar em algum lado. Encárgate de toda a ruta de intermediarios. Que lles cheguen os cartos mañá e que estean previdos. Abre tamén un par de contas novas e pechas outras dúas das vellas para non levantar sospeitas. Correcto. Hai unha cousa máis. Chamoume o home de Lázaro para presionar. Pois xa sabes o que tens que facer. Sen inmutarte, como sempre. Non tes problema con iso, non? Que tal na reunión desta mañá? Que reunión? Ah, a reunión desta mañá, ben, sí, só tivemos que reaxustar algunhas doazóns. Saiches tan rápido que non me deu tempo a dar isto. Que? Abreo. Gústache? Sí, Mauro, é precioso. Pero non sei a que ven.
Só é un recordatorio do moito que te quero. Xa. Do moito que me queres e de que é mellor que estea caladiña. Non empeces outra vez, Irene. Xa sabes que non podemos deixar eses homes sen as súas armas. É moi perigoso. Pois eu non quero vivir con medo o resto da miña vida. Que tal con Alexandre? Pois xa estiveches con el, non? Está claro. Irene, iso sí que é moi mala idea. Nos con este problema enriba, e ti pensando en meterte en política. A miña carreira é cousa miña. Ademais, ainda non teño nada decidido. Xa sei que non é o mellor momento. O mellor momento? É que non vixe lo que son capaces de facer os nosos clientes. Metémonos nisto xuntos, pero ti rompiches as regras cando en contra da miña opinión. Metiches o neno en todo isto. Pode que me equivocase co da auga seca. Pode que te equivocases non, Mauro. Equivocacheste. E aviseite. As cousas complicáronse moito, seino. Pero agora non podemos volver atrás. Temos que seguir co envío. Pero... Tes razón. Este vai ser o último. Seguro. Sí. Aquí onde vive Poli. Sim. Tivemos de desviar o caminhão por causa de uma operação stop, mas a mercadoria já está toda no novo armazém. Devolve o caminhão esta noite. Temos de arranjar uma outra companhia para fazer o transporte para Vigo. Temos de ser muito cautelosos. Claro. Pensas que alguén o avisou? Ten toda a pinta. Se realmente había armas na granxa, tiveron que leválas para algún lado. O meu equipo xa está revisando todas as entradas e saídas de material que houve na granxa nos últimos días. Calquera novidade? Chámote, non te preocupes. Grazas, Saraiva. A nosa. A nosa. Eu não consigo perceber como é que aquele gajo ficou em liberdade. É a minha palavra contra a dele. Mas eles dizem que o vão vigiar. Se calhar é melhor assim. Achas mesmo? Não sei. Mas imagina que o Léo tem alguma coisa a ver com as armas. Interessa-lhes muito mais apanhá-lo por isso do que por ter entrado lá em casa. Tens razão. Mas mesmo assim não me agrada nada tu continuas a trabalhar no mesmo sítio que ele. Talvez seja a única forma de descobrir o que realmente aconteceu. Ah, tu és tão teimosa. A polícia já deve estar farta de ti. Entretanto, hoje vi o Mauro com o caderno do Nicásio. O Mauro, teu padrinho? Uhum. Sei lá se agora posso confiar nele. Passa-se alguma coisa naquela empresa. O ambiente é muito estranho. E o Nicásio não gosta nada que eu ande por ali. Ele sabe que tu és próximo do patrão, pode ter medo que lhe aconteça alguma coisa. Mas isso pode não querer dizer nada em relação à morte do teu irmão.
Sim, suponho que não. E para além disso, o Grupo Galdon é enorme. Eu duvido que o Mauro consiga controlar toda a gente. Ese é o Poli. Chámase Rafael Míguez. Ten redes sociais, pero case todo bloqueado. Vale. Agora xa sabemos quen é e onde vive. Pero que? Que facemos? Non sei. Se cadra utilizar esta información para asustalo. Ti crees que se vai funcionar? Non o sei, non o sei. Temos que pagarlle e punto. Ti te los cartos. Eu teño 9.000, non sei canto de sí. Pois tendo en conta que me roubaron outro día, quedaranme 5.000. Como facemos para conseguir o resto? Que non nos podes conseguir? Non sei. Sí, podería intentarlo. Ainda temos a miña reserva de armas. Esa é outra. Que? Que alguén reservou unha parte das armas que quedaban no catálogo. Pois xa está, te los cartos. Non autoricei a compra. Non ves que podería ser a policía? Xa, Silvia, pero con probas claves. As claves son boas. De feito, un tipo que xa nos marcara antes, pero aínda así pode que a policía o saiba tamén. Eu non podo seguir así, vou tolear, joder. Eu o que non teño tan claro é que pagarlle fose solucionar os nosos problemas. Entón, que? Que facemos? Penso que mellor é desfacernos as armas. É o único que poden atopar en contra de nós. Como intentemos facer iso, entón sí que nos pillen. Se sospeitan de min. Dame as chaves da túa casa. É que fago eu? Ti tes copia, marchas para casa e intentas dormir. E mañá, cando vayas pro traballo, paso eu por ali e collo as armas. E ti crees que iso é boa idea? Non debería haber ningún problema. De min non sospeita ninguén. Irei con cuidado. E que pasa co Poli? Se volve a contactar con nós, dille que temos os cartos. E así gañamos un pouco de tempo. Falamos mañá. É moi cedo, que faz aquí? Eu podería che preguntar o mesmo. Non daba dormido. Xa non sabía que facer na casa. E ti? A partir desta semana, os de sempre entramos unha hora antes. Nin unha palabra a Teresa. Cando ela chegue, facede como se acabarades de entrar. Iso que ben mercancía, non? Ti que crees? Podes saber que che pasa comigo últimamente? Que xa non me fío un pelo de ti. E iso por qué? Ti eras o mellor amigo de Pablo, non? De verdade non sabías nada? Non, claro que non. Ainda que o soubeses, non mo dirías. Ponte a traballar, a ver se así recupera o tempo que perdiches esta semana. Tes un minuto, quería falar contigo. Pois fala rápido, que teño que entregar este traballo antes de ir a clase. Teresa di que Paula máis ti erades parella. Teresa é un pouco pesada, non? E ti tamén. Por que non me dixeches nada? Dende cando falamos ti máis eu das nosas vidas? Isto é diferente, despois do que lle pasou a Paula. Métome eu na túa vida. Porque podería contarlle a Raquel como miras a Teresa cada vez que a tes diante, pero non o fago. Só quería saber se estabas ben. Ainda que non che parece, preocúpame por ti. Non me veñas con esas.
Sei perfectamente que o faz por ela. ¿De onde sacaches iso? Regaloume a mamá. Que pasa? Nada, non pasa nada. Bos días. A policía está aquí. Queren falar con Silvia. Senten, por favor. Por suposto, non ten vostede a obriga de responder ás nosas preguntas. Non se lle imputa nada. Pero agradeceríamos que colaborase. Seguimos intentando esclarecer a morte de Paulo Duarte, tendo en conta o unido que estaba a súa familia. Estou seguro de que queren axudar. Por suposto que sí. O que faga falta. Moi ben. Entón, por que non comeza por contarnos a verdade? Que verdade. Teño aquí unha transcripción do interrogatorio que lle fixemos tras a morte de Paulo. Déixeme que lla lea. Aquí está. O inspector Viñas, eu preguntolle que relación tiña co falecido. E dona Silvia Galdón, vostede, responde, non sei, ola e adeus, tampouco coñecía tanto. Reafírmase nestas declaracións? Sí, máis ou menos, sí. Mais ou menos. Dicíalle a vostede a Paulo ola e adeus sempre no mesmo sitio ou cambiaba dependendo do día? Silvia, temos unha testemunha que asegura tela visto a vostede e a Paulo no seu apartamento en repetidas ocasións. Vale, está ben, sí. Paulo máis eu estábamos xuntos, sí. Como que estabades xuntos? Que máis coñecía a vosa relación? Ninguén. El non quería que chegase a oídos do meu pai. E iso por qué? Porque lle estaba moi agradecido por darlle traballo. E non quería arriscarse a perdelo. E o resto da xente, seu irmán, as súas amigas, os amigos del? Ninguén. Paulo non quería que meu pai o soubese. Cando foi a última vez que o viu? O venres. Quedei a dormir na súa casa. E despois el marchou a Lisboa. E o sábado pola noite? Tiña vostede algún plan que fixo? Quedei na casa. Sí. Estivo en casa todo o día. O domingo pola mañá estivemos aquí xuntos todos na piscina. Eu a Paulo quería moitísimo. Ti que dis, verdade verdadeira ou interpretación de Óscar? Pode que saiba máis do que conta, pero creo que dicía a verdade sobre Paulo. Semella que o quería, non? Entenrecedor. Pensei que tiñamos máis confianza, ti e máis eu. Sabe o cariño que lle tiña a Paulo. E sabe lo moito que te quero a ti, non? Non son ningún ogro. Sei, papá, sei. Sei que teña que te lo dito antes. Agora xa está, sí? Non te preocupes. Pero non lle volvas mentir á policía. E moito menos a nós.
Sí, quen é? Son Lázaro. Como carallo me chamas a este número? Non te alteres. A chamada é segura pela minha parte, é um número pré-pago. E era urgente. Melhor comentá-lo diretamente. Que pasou agora? Queria avisar-te que adiantamos o envio. Os caminhões estão saindo agora mesmo de Lisboa. É isso? Se podem sair hoje, é porque esperar amanhã. Algum problema? Non, non, todo ok.